Imos comentar neste vídeo o traballo con datos procedentes de serie de tempo, ou datos que teñen estrutura de serie de tempo. Cal é a súa característica? Pois a súa característica é que son valores relacionados co momento do tempo no que se produciron. Non se poden estudiar por separado. Estes son datos do PIB a precios de mercado, en índices de volumen. Vese como van evolucionando, cada dato é un trimestre de un ano. Entonces, o trimestre no que se tomou ese ano ten efecto sobre o valor da serie, porque hai un trimestre que sempre toma valores baixos e hai outro trimestre que sempre toma os valores máis altos. Eso tende a repetirse. É unha característica do dato, do valor do dato, que depende do tempo. Non se pode separar. De aí que haxa que estudiarlo con estrutura de serie de tempo. Uns datos asociados a un momento no que foron tomados, como se fosen dúas series de datos, pero relacionadas. Unha X e unha T. Sería isto. Entón, isto é unha das formas que hai de estudialas, pero hai máis posibilidades. Por exemplo, tamén se estudian as series en diferencias. Digamos que teñen mellores propiedades, en que gráficamente pues, son menos interpretables, pero matemáticamente estudiamos tamén non só os valores da serie, senón o valor da serie menos o dato anterior. Series en diferencias. É outra forma de traballar cos mesmos valores. Se simplificanse algunhas das circunstancias da serie. Non só eso, máis visuales son as diferencias anuales. O valor dunha, por exemplo, do primeiro trimestre da serie menos o primeiro trimestre do mesmo momento do ano anterior. Esos son series de diferencias anuais. Con eso, digamos que é unha serie máis suavizada e apreciase mellor como vai evolucionando ano a ano. De feito, aquí vese o momento da crise. O momento no que as diferencias respecto do ano anterior eran negativas. Apreciase mellor o comportamento. Movimento global, o anterior, diferencias momento a momento, o período a período, mentres que isto é diferencias entre anos. Simplifican pois distintas componentes que impiden ver unha evolución global. Por exemplo, aquí eliminamos a tendencia, a evolución que fai que pareza que sempre é creciente, e vemos realmente como está a serie no momento. Entonces, formas de estudiar estes datos nos seus valores e nas súas diferencias, xa sean diferencias por períodos ou diferencias interanuais con respecto do ano pasado. Ben, cal é o enfoque elemental de estudio das series? O enfoque elemental é que se denomina o enfoque clásico. Descompoñer unha serie nas distintas influencias temporais que se lle pode producir. A primeira delas é a tendencia. Que é a tendencia? A tendencia é o movimento a longo prazo da serie. Nós temos que cada momento do ano ten as súas particularidades, o que dá con frecuencia unha representación gráfica das series como dentes de serra. Por que? Dentro de cada ano hai valores que por ser un primeiro trimestre ou un segundo van tomar unha posición máis alta ou máis baixa, solo por esa influencia. Sen embargo, o movimento da serie sigue evolucionando, porque volve, digamos, a súa situación. Eso que evoluciona, ese movimento a longo prazo, é o que se denomina a tendencia. É como se fose o esqueleto da evolución da serie. Entonces, primeira influencia que actúa sobre os valores da serie, a tendencia, que é a influencia de fondo da serie, o seu movimento a longo prazo. Tamén actúa o ciclo. Realmente isto posiblemente sea unha tendencia crecente, pero aquí cambia. Por qué? Porque cambia o ciclo económico. Entonces é a segunda influencia sobre a nosa serie, a componente cíclica. Entonces vemos que actúan sobre os nosos datos dos factores: a evolución a longo prazo da serie, o movimento propio da serie, e a influencia do momento do ciclo económico que ten sobre ese valor. Eso é algo que se ve conxuntamente nesta liña vermella, porque non temos separado a tendencia e o ciclo. De feito,
non é moi habitual, a non ser a certos niveles. E só se traballar xuntando o ciclo e a tendencia nunha sola línea. De acordo? Que é que forma a estructura en torno a cal evoluciona esta serie. Pero, ahora xa temos esta forma, estas dos componentes que dan a forma da serie, pero temos que explicar estes dentes de serra que se producen. A que se deben? Son as outras componentes. Os dentes de serra en sí son a componente estacional. A componente estacional é o efecto do momento do ano sobre a serie. É cíclica, repítese. Todos os anos, no mesmo trimestre, o efecto estacional repítese. Aquí neste trimestre sempre sube, aquí neste trimestre, que debe ser o terceiro, para o PIB cando se producen vacacións, o PIB baixa sistemáticamente a todos os anos. E a volta parece que tende a recuperarse. Volve a caer vacacións de Nadal, volve a recuperarse na zona intermedia. Son características propias de cada momento do ano, de cada período do ano, que actúan sobre o valor da serie. Entonces, eso é outra componente que influe sobre a serie. E despois existe unha cuarta componente que é aleatoria. Denomínase a componente regular, a que está marcada aquí. Son influencias que aparecen ocasionalmente. Digamos que unha moi típica é no consumo de corriente eléctrica, pois unha folga xeral. Cae é un fenómeno que non se volve a repetir. Non é como o tema da festa de fin de ano. A festa de fin de ano tamén ten un efecto, e o consumo é diferente eses días, pero prodúcese sempre no mesmo momento do ano. Sería unha componente estacional. Mentres que regular son cousas impredecibles. Unha tormenta pode afectar tamén a produción, unha tormenta moi fuerte. Entón, eso é como componente regular. Ben, con eso xa describimos as 4 componentes que actúan sobre o movimento da serie. A cuestión é como se combinan para producir o valor da serie. Vou mencionar simplemente dous esquemas, os máis habituales. O efecto de cada unha desas componentes que actúan sobre o valor da serie podese sumar, forma un esquema aditivo. Entonces, o efecto a longo prazo, o momento do ciclo, o período no que está traballando e cousas aleatorias dan lugar nun esquema aditivo ao valor da serie. Isto é algo que tendes que recordar. As preguntas que vos farei van a estar relacionadas con este esquema, que entendades como se relaciona e como se pasa dunhas partes a outras. Ben, en principio pensase con estes 4 componentes cíclicos, pero traballase realmente sumando a tendencia e a componente cíclica, nunha componente que se denomina componente ciclo-tendencia. De feito, habitual nos cálculos é separar solo 3 partes: componente regular, componente estacional e ciclo-tendencia, que se separan xuntas. Non é habitual, por menos aos nosos niveles, separar a componente cíclica. Ben, outro esquema é o esquema multiplicativo. En vez de sumarse os efectos multiplícanse. E o seu produto dá os diferentes valores de cada período. Como se traballa con eses valores? Pois moi fácil. Aplicáselle logaritmos e o novo valor, o logaritmo da serie, vai ser suma de logaritmos dos componentes. E traballase con esta serie como se fose un esquema aditivo. Opérase con ela e despois desfase o cambio e volvese ao outro esquema multiplicativo. Pero resumindo, existen dúas formas de unir os efectos das distintas componentes dunha serie. Esquema aditivo, súmanse os efectos, e esquema multiplicativo, multiplícanse os efectos. Que cambios produce eso nos valores dunha serie? Nos esquemas multiplicativos, a amplitude é variable. Realmente este de aquí. Vemos que para valores baixos da serie as oscilacións son máis ou menos estables, pero que van aumentando a medida que nos apartamos ou a medida que aumentamos o valor da serie.
ten unha varianza que non é constante. É o que se chama heterocedástica. Entonces isto é típico de esquemas multiplicativos. Cambios na amplitude da oscilación da serie. Aumentan cando aumenta o valor da serie, porque é un efecto que se están a multiplicar. Sen embargo, se só se sumase, podríamos ver como os movimentos son estables, como non cambia a pesar de que os valores de x seguen aumentando. Estas dúas series son equivalentes, pero aquí é un esquema multiplicativo, os efectos multiplícanse. A máis grandes, máis amplitude, mentres que aquí os efectos súmanse. Por lo tanto, a amplitude sigue sendo a mesma. Esa é unha forma de distinguir as series, cando poden corresponder a un esquema ou a outro. Outra forma de facelo é a seguinte, con esta representación gráfica. Calcularíanse medias aritméticas e desviacións típicas. Por exemplo, en trimestres, temos cada ano 4 trimestres. Entón calculamos a media aritmética e desviación típica de cada ano e representámoslo gráficamente. Se presenta unha pauta crecente, iso é porque o esquema é multiplicativo. O aumento da media aritmética tamén aumenta a desviación típica, a dispersión. Mentre que se o esquema é aditivo, pois son independentes os valores. Por moito que aumente a media, a desviación típica non lle importa, tende a manterse nunha mesma liña, non ten unha pauta crecente como está aquí. Por lo tanto, esta sería multiplicativa, isto esperaríase que fose aditivo. Estas son formas de distinguir entre os dous tipos de esquemas. Ben, tamén, aparte das componentes que vos comentei, sóese falar de outros tipos de componentes. As componentes que mencionei hasta ahora son as habituales que se ven na descomposición a nivel simple, pero tamén existen outras. Por exemplo, o que se denomina efecto calendario. Tamén dependen de períodos específicos de tempo, pero a diferencia da componente estacional non son estables, senón que se van movendo. A Semana Santa cambia de mes, en marzo ou abril. No momento no que cae a Semana Santa, produce un efecto, cae o PIB, no sector turístico, que sube. Entón, ese efecto dependente dunha data, pero que se modifica. O mesmo que o número de días de cada mes. Tamén cambia dun mes a outro, incluense eses efectos no efecto calendario. O feito de que sean anos bisestos, pois tamén no mes de febreiro pois sube o PIB, hai un día máis de traballo, e o reparto dos distintos festivos, porque non son estables. Entón, o efecto calendario é un efecto do momento do tempo no que se producen os datos, pero que non son estables, senón que poden cambiar dun momento para outro, mentres que o efecto a componente estacional si é a mesma todos os anos. En Nadal hai un efecto estacional, porque sempre se produce o efecto do Nadal sobre as series económicas no mesmo momento do ano. Ao final non cambia. Despois, combinando estas componentes, pois fálase de componente de ciclo de tendencia, que xa comentei, e a unión do efecto da tendencia en momento a longo prazo co efecto do ciclo económico, que tamén é un efecto que se tende a repetir, pero cada varios anos. Entón, a unión destes dous considerase componente de ciclo tendencia. Tamén se traballa ca serie desestacionalizada. Que é a serie desestacionalizada? Pois é a diferencia, é a serie sen a componente estacional. Se nós os valores da serie lle restamos a componente estacional, temos a serie desestacionalizada. Entonces sería unha serie sen os picos de serra tan marcados que observábamos ao principio. Se nos aquí
lle sacamos estes picos de serra, digamos que teremos unha evolución máis suave, unha componente de tendencia, ciclo e movimentos irregulares, pero non hai unhas diferencias tan marcadas mes a mes. Facilita unha serie estacionalizada, facilita a análise bastante. Entón, recordade o concepto: serie estacionalizada, os valores das series ás que se lle restou a componente estacional. Ben, como resumen, temos que os valores das series son producidos por 4 efectos: tendencia, componente cíclica, estacional e irregular. A menor escala actúa un efecto calendario, que é algo parecido á componente estacional, depende do período, do momento do tempo do ano, pero é algo máis irregular, porque cambia dun ano para outro. Por exemplo, a Semana Santa. Despois, a combinación destas componentes dá lugar á componente ciclotendencia e a serie estacionalizada. Ciclotendencia é a unión de tendencia e componente cíclica, a serie estacionalizada é todo menos a componente estacional. Ben, que técnicas se usan a nivel básico para extraer estas componentes? Por exemplo, na tendencia. A tendencia, hai dous tipos de técnicas para extraerla. Un enfoque global, que usa unha regresión para darlle forma á tendencia. Digamos que para estes datos decidimos que unha liña recta, que a tendencia é lineal e crecente. Entonces axustaríamos o valor da serie en función do tempo. Unha recta de regresión. Valor da serie, poñámoslo mellor con X, en función do tempo. E a liña que marca é a tendencia. Sen embargo, hai un problema. Aquí empezas a observar este enfoque global dá líneas rígidas. Non avisa con tempo, o sea, non avisa dos cambios na tendencia. Aquí estábase modificando a tendencia, pero, o sea, estábase modificando o comportamento da serie, pero a tendencia sigue sendo lineal. Non pode advertir deses cambios. En cambio, ten unha ventaxa: sirve para prediccións, porque cunha reta podemos predecir valores futuros que ainda non ocorreron. Un enfoque para incluir na tendencia os cambios da serie, os cambios fuertes, é o que se denomina enfoque local, con medias móviles. Media móvil é calcular medias aritméticas de valores. Por exemplo, trimestres. Cada ano ten 4 trimestres. Eso significa que colleríamos os valores e iríamos calculando medias aritméticas de 4 en 4. Entonces eso daría lugar a unha tendencia calculada por media móvil. Como vedes, axústase moito mellor ao comportamento da serie. Inconveniente: non podemos facer predicción, posto que ni siquiera podemos calcular a media móvil para o último dos períodos que temos. E perdes sempre uns datos ao principio e ao final. Ben, entonces eso é a idea que son as dúas ideas que se usan para extraer tendencias: ou unha regresión, ou senón simplemente o cálculo dunha media móvil. Unha media móvil de orden K consiste en coller K números e calcular a súa media aritmética. E a idea é ir calculando varias, ir movendo a media móvil no tempo. Construiríamos unha nova serie máis suave que representaría a tendencia. Entonces, a idea destes cálculos é: nós temos os datos dunha serie e ir sacando cada un dos valores. Non imos facer ningún exercicio desto. Explicareivos como facelo con R, que é un aspecto que normalmente fanse xa directamente a partir dun programa de ordenador. Non merece a pena explicalo, aparte que creo que o van facer en segundo. Entón, quedadevos ca idea. Úsase a técnica de medias móviles e entendede o que é. Unha media móvil é coller todos os datos e ir calculando medias aritméticas. Primeiro os 4 primeiros, despois procedimos do primeiro e faise co do segundo ao quinto, e así sucesivamente hasta que se acaba. Temos unha serie nova.
pero máis suave. Unha vez que temos calculada a tendencia, o seguinte é sacar a estacionalidade. Para iso tense en conta, hai que ter en conta, mellor dito, que a media aritmética da componente estacional é cero. Eso é algo que é importante, tendrá que recordar. Considérase que é cero se non estaría incluindo unha parte da estacionalidade. E non, supónse que os efectos de cada momento do ano complementanse cos efectos de outros momentos. E o efecto total anual é sempre cero. Como se saca ese valor? Pois hai que ter en conta esta fórmula, o esquema, como se agregan, como se construen as series a partir das súas componentes. Se xa temos calculada a tendencia, o ciclo tendencia, nosa serie podemos sacar. E temos os datos que só son estacionalidade máis irregular. Entón, se calculamos medias aritméticas destes datos separados por períodos, o sea, collemos todos os primeiros trimestres e calculamos a media aritmética, todos os segundos e calculamos a media aritmética, todos os terceiros e todos os cuartos, arreglando para que a media aritmética que a suma dos catro dé a cero, temos a componente estacional de cada período. Por lo menos que vos sone isto que se fai. E sobre todo a propiedade, que a media aritmética ten que valer cero. Por último, unha vez que temos xa todo calculado, o valor da serie restamos a tendencia, restamos a componente estacional e temos o valor da irregular, que tamén se considera que teña media aritmética cero, ainda que na práctica é máis difícil de conseguirlo. Ben, todo isto que vos contei é para o caso de esquemas aditivos. O caso na que as componentes súmanse para producir o valor da serie. Que pasaría se en vez de esquema aditivo temos esquema multiplicativo? Pois é moi fácil, aplicamos logaritmos e o resultado produce de novo un esquema aditivo. Faríamos outra vez todos os cálculos e despois desfacemos os resultados e aplicando unha exponencial. Entón, resumindo, simplemente se tuverades que extraer as componentes dunha serie con esquema multiplicativo, transformádela en esquema aditivo e despois desfacedes o cambio. Non hai que aprender ningún cálculo novo. Entón, hasta aquí é a visión teórica que vos darei sobre as series de tempo. Para rematar este vídeo, vou vos comentar o que imos facer como práctica neste tema. A idea é simplemente que entendades como funciona a estrutura o esquema para formar o valor da serie. O valor da serie, recordade, é simplemente a suma nun esquema aditivo das componentes que a forman. Componente de ciclotendencia, que resumirei coa T, componente estacional e componente irregular. Simplemente esta fórmula. Entonces, supoñamos que temos unha serie que siga un esquema aditivo. Aquí dovos ademais a tendencia e a componente estacional. A tendencia está calculada e faltan os valores iniciais e finais. A componente estacional, en principio, non vos dou un deles. Temos que usar as propiedades para averigualo. Que máis? Componente estacional, dado que é a mesma en todos os trimestres, colócase simplemente unha por trimestre e xa non se comenta máis. Porque serían o mesmo valores para 94, para 95 e 96. Os que cambian son as demais componentes. Entón, temos os valores das series. Temos a tendencia e temos a componente estacional excepto un valor. A primeira pregunta precisamente é calcular o valor desa cuarta componente estacional. Ben, a componente estacional ten que cumprir unha propiedade, que a súa suma debe ser cero.
Por lo tanto, simplemente unha ecuación, a suma destes tres valores máis un x que falta dá 0. Eso é o que nos resolve o exercicio. Opérase, despéxase e simplemente a cuarta componente é 7, porque é o valor que fai esta suma 0. Simplemente aplicar unha propiedade da componente estacional, que a súa suma ten que dar sempre 0. Eso permite-nos averiguar o valor que falta. No seguinte apartado, si a calcular a componente regular. Vale. Partindo do que o esquema é a suma destes componentes, temos a tendencia, temos a componente estacional, pois é regular. Despexamos de aquí, e a irregular será o valor da serie menos a tendencia menos a componente estacional. Nada máis. Simplemente recordando que é o esquema. De acordo? Por último, outro concepto, unha serie desestacionalizada. Que é eso? É os valores da serie sen componente estacional. Por lo tanto, se estes son os valores da serie, se lle restamos e a componente estacional, queda a serie desestacionalizada, que además coincide ca suma da tendencia e a componente irregular. Tendo eso en conta, simplemente valores da serie, componente estacional, é o mesmo para todos os anos, xa o dixen, opérase e xa teríamos o resultado. Simplemente son exercicios de que manexedes os conceptos, que recordedes algunhas propiedades e, sobre todo, a fórmula do esquema, que é a que produce o valor da serie e que o relaciona cas súas componentes. Se isto fosen produtos, unha serie multiplicativa, aplicaba de logaritmos e resolvía da mesma forma. Bueno, eso se tuvedes que separar as componentes, senón simplemente aplicar a fórmula que sea e ter en conta o esquema que sea necesario aplicar. Nada máis. Con isto temos o vídeo deste tema.